Evidentemente o poder económico sabe que as organizacións sindicais somos pezas claves a hora de mover os traballadores e traballadoras contra esas políticas. Pero tamén é certo que non todos sufrimos as mesmas consecuencias ou da mesma maneira eses recortes que se están dando pois nas subvencións públicas, nas aportacións para a formación profesional, ademais, porque non todos facíamos o mesmo uso deses recursos e non todos tiñamos a mesma dependencia deses recursos. Afortunadamente, a CIGA non ten esa dependencia deses recursos. Válese dos seus propios recursos. E iso foi algo que fomos construindo durante todos estes anos, sabedores que na medida en que dependéramos de recursos que nos chegaran do Estado ou da patronal, podíamos pôr en peligro o que era o noso modelo sindical. Por iso nunca quixemos entrar nesa trampa. Houve outros que entraron, e ora iso tamén os está condicionando. Xa os condicionou ata agora, pero tamén os está condicionando a hora de facer certo tipo de respostas. Están deseando chegar a determinado tipo de acordos canto antes. Mesmo se está falando ora un acordo en materia de formación profesional, que a ver en que acaba todo iso. E, pois, estamos vendo tamén, na práctica, a hora de negociar os convenios colectivos ou a hora de dar resposta aos expedientes de regulación de emprego, que tamén a dinámica que xenera a CIGA e a que xenera eles é bastante distinta. En calqueira caso, sabedores destas dificultades, nós vamos a intentar, na medida do que sexa posible, conseguir certa unidade de acción que favorezca a contestación social a estas políticas tan antisociais e antiobreiras que se están promovendo desde o poder. Hai un aspecto xa que demostra que estamos en dinámicas moi distintas. É o tema dunha nova convocatoria de folga xeral. Nós vivimos insistindo de que é importante adiantarse na contestación social o que son as políticas que se promoven desde as institucións europeas e por parte dos gobernos español e galego, esas políticas de recortes, de que é fundamental mobilizarse antes xa de que as aproben, para transmitirlle claramente ao poder político e económico de que hai un rexeitamento a esas políticas e que hai disponibilidade por parte da maioría social de enfrentarse ás mesmas e de intentar impedir que se aproben e que se apliquen. Tiñamos como referencia, e así o plantexamos, unha vez máis tamén nós tomamos a iniciativa e o plantexamos a todo o mundo de ir a unha folga xeral a finales de setembro. Bueno, finalmente, efectivamente, os sindicatos vascos, que ao principio non o vían, terminaron o vendo e eles convocan a folga para o 26 de setembro. Nós intentamos que as centrales sindicales estatales tamén se sumaran a esta convocatoria de folga, porque parecíanos moi importante que despois das movilizacións conxuntas que fixemos o 19 de xullo, que tuveron ademais unha incidencia enorme e unha participación enorme en todas as cidades galegas, que a folga xeral que promoveramos este 26 de setembro tuvera tamén unha repercusión polo menos como aquelas manifestacións ou máis. Eso non foi posible. Eles din que non é o momento oportuno, siguen agardando, non sabemos moi ben hasta cando. Ahora, a última noticia que temos é que posiblemente no mes de novembro estarían dispostos a facer esas convocatorias. É dicir, que como podedes ver, seguimos en dinámicas sindicales moi diferentes. Na dirección da organización sindical da CIGA, na executiva e no secretariado, estuvemos mirando a situación e finalmente decidimos non vou convocar o 26 de setembro porque nos parecía que efectivamente nestos momentos corríamos o perigo de que a resposta que houbera si íamos nós sós fose unha resposta non o suficientemente importante para o momento no que estamos, non? Entón decidimos, bueno, promover outro tipo de mobilizacións e agardar a ver se é posible facer esa convocatoria conxunta, inda que sexa dentro dun mes ou de mes e medio. Bueno, esa é a situación a que temos, e desde o Secretariado Confederal que fixemos onte, vamos a promover e a plantexar a Comisión Obreira e UGT unhas manifestacións nos próximos días
que se eles están dispostos a participar ben e se non, que faríamos as nós sós, non? Unha delas é coincidindo que o momento en que se presenten os orzamentos do Estado, donde aí xa van vir recollidas todas as medidas de axustes e de recortes de todo o que ten que ver co investimento e co gasto público realmente moi duras, de incremento dos impostos indirectos e demais, que parece ser que está previsto que se presenten para o 28 de setembro, que se registren no Congreso dos Diputados o 28 de setembro. Por lo tanto, ese día promoveríamos concentracións en todas as comarcas para rexeitar xa esos orzamentos. Por eso tamén lle dábamos tanta importancia a que a folga fose antes, fose o 26, non? E despois vamos a proporlle tamén facer de novo manifestacións en todas as comarcas que nos pretendemos que sexan conxuntas e que teñan un nivel de participación similar ás da 19 de xullo, que o día 4 de outubro. O día 4 de outubro iníciase o período de eleccións electoral para as eleccións autonómicas do 21 de outubro. Entón, pareceríanos que é moi importante que ese día en que se inicia a campaña electoral a grande maioría dos traballadores e traballadoras galegas fagan unha demostración a nivel público do noso rexeitamento, o que son as políticas do Partido Popular que veñen desde o Estado, pero tamén o que son o seguidismo do Partido Popular desas políticas aquí en Galiza e mesmo da actitude que ten aquí o Partido Popular tan prepotente, tan irresponsable, de permitir que todo o que é o tecido productivo galego vemos como pouco a pouco vaise destruindo sin que por parte deles se faga ningún tipo de política que sexa garante de que eso non sexa así. É dicir, pretenden a través das súas políticas de recorte de dereitos, de recorte do Estado do Benestar, pois levarnos a unha situación dunha perda importante de calidade de vida. Pretenden a través das súas políticas en materia cultural e idiomática tamén castrarnos desde o punto de vista de conciencia de país, e despois pretenden tamén deixarnos sin base económica para o noso desenvolvemento, permitindo a destrución do tecido productivo. E isto hai que responderlle. Nós pretendemos facervos tamén unha chamada de atención respecto da importancia das eleccións do día 21 de outubro. Todas as eleccións políticas son importantes, porque estamos escollendo con noso voto a aqueles que despois son os que van a decidir nesos parlamentos, pois, si se nos recorta dereitos ou non, ou si se nos milloran dereitos ou non. Polo tanto, é evidente que o que aí se decide ten unha trascendencia enorme. Tanto é así que moitos dos dereitos e da calidade de vida que conseguimos despois de anos de loita do movimento obreiro, agora, a través de decisións que se toman nesos parlamentos, están intentando tirárnoslo abaixo. Polo tanto, cando facemos a loita sindical, a loita obreira, facémola nas fábricas, facémola nas rúas, e iso ten grande importancia, pero iso tamén ten que ter traslado ás institucións políticas. Estamos nun momento no que a través da mobilización social estános resultando moi difícil parar esas reformas, parar esas políticas de axustes, parar eses recortes. Pero podemos parar a aqueles que as están promovendo. Polo tanto, é fundamental que nos mobilicemos. E é fundamental que o 21 de outubro o Partido Popular perda a maioría absoluta e perda o poder aquí en Galiza. É fundamental.